Vilagarcía celebrará o Día do Orgullo durante os meses de xullo e agosto. A vila declárase diversa e orgullosa e programa dúas actividades para reivindicar o colectivo LGTBIQ+. Pois non centrarnos exclusivamente nun día para celebrar o orgullo, sino precisamente prolongarlo ao longo do tempo e incluílo tamén pois, nas actividades que se desenvolvan, pois, neste caso tamén no verán, e nas festas de San Roque, que tamén temos prevista algunha actividade para as festas de San Roque. Con este obxectivo, o Concello botamando un ciclo de cine. Programarán dúas películas centradas nesta temática que virán seguidas de coloquios con persoas relacionadas co colectivo. Proxectaránse o 11 e o 18 de xullo no Salón García ás 9 da noite. O ciclo despedirase o día 23 cunha programación especial ás 10 da noite na Praza de Rabella. Teremos unha proxección dunha selección de curtas tamén con temática LGTB, que será na Plaza de Rabellas. Tamén contaremos cunha performance titulada Preparados, apunten, flores, que dun grupo de actrices, tamén do colectivo, denominado Resaca Colectiva. O orgullo chegará tamén ás festas de San Roque. Repítese a fórmula do ano pasado e o día 17 de agosto celebrarase unha sesión vermú especial. Este ano, o 17 de agosto, haberá de novo unha sesión vermú, na que contaremos de novo con unha DJ, con señora DJ, e tamén haberá unha animación no momento da sesión. O que tratamos é de visibilizar o colectivo e non en momentos puntuais, sino intentar traballar a visibilización do mesmo e a naturalización nos espacios diarios de toda a Vilagarcía. Todas as actividades serán de carácter gratuito.